pois falamos con esta sintonía que lles digo, a verdade a min encántame, como que tan suave, tan intensa á vez, que nos sirve para anunciar que chega Punto en Boca con Raquel Crespo, con Cristina Ramallo e sempre con compañía moi interesante. Que tal? Moi bons días. Moi bo día. Hola, buenos días. Pensei que me ibades a empezar cantando tamén. Mira, eu Dentro de pensei, pouco. queda pouco, estamos a punto de formar un grupo, Un grupo coral, músico vocal. un dúo. No nos tientes. Pero non, eu Non vos tiento, Que malos son, perdón. Eu ia dicir bon día, pero xa estamos de volta. Xa volvió. Mira que me encanta tamén o acento portugués e a lingua portuguesa. Sí, a mí tamén, cando escoito fora, que a mí mesma. Te foi moi difícil facerte entender? Porque a mí me parece o acento moi pechado. Que va? Me é máis fácil entender a unha persoa brasileira cando me falan en portugués de Brasil, a min, cuidado, que unha persoa portuguesa. É que eu creo que tamén depende da velocidade coa que de repente falen, o momento, si están rodeados de máis portugueses ou non, pero como a nós, o sea, a min, por exemplo, os portugueses dixeronme, falabas en galego, en castelán nos audios e era como, necesito que alguén veña aquí porque fala cunha velocidade, claro, entón os meus audios agora para eles son hola, bon día, que tal? Claro, si me poño a falar rápido, da igual que as linguas se parezan que non. E logo que sexa, digamos, normativo. Eu lembro a primeira vez que fun a Cataluña, xa existía a TV3, eu non entendía a ninguén na rúa, pero a TV3 botaban dalas, entón, Sí. eu se entendía perfectamente. Claro, eu creo que ao final é a vontade de querer entender, eso é o primeiro. Los lingüistas le llaman la intención comunicativa. Si uno tiene eso, ya entre el gesto... Eu a teño, pero o oído non. No. Teño orella. É que despois pasou unha cousa, cabo rápido, que temos convidada, hai que falar coa convidada. Sí, ya temos aquí mirando para nós. Así rápido, pasou que eu intentaba falar portugués, ou seja, eu intento falar sempre a lingua do país onde vou, e intentei falar portugués nun momento, e dixo unha das actrices, comezou a rir e dixo, ai, que engraçado, porque ti como que faz así, como que nos imitas en plan gracioso. Entón quedei así, dixeñe, non estaba facendo gracia, ni estaba intentando falar como a vos. E para eles, claro, de repente pensas, claro, como cando alguén nos imita os españoles, non? Que porque o acento, por moito que pensemos que ese acento, a eles lle soa distinto. Claro, Exacto, ¿no? sí. E dis, claro, que curioso, porque eles pensaban que eu estaba rindo. No, claro. E eu estaba intentando falar con seriedade. Pero eso pasa cando alguén quere contar un chiste de galegos na tele, e exaxeran o acento e a nós nos parece unha ofensa e o mellor non vai por aí. No. Claro. Sí. Bueno, entón, despois de falar de portugueses, voltamos a Coruña, vale? Eso es. E hai unha cousa, hoxe temos aquí a María Martul, que creo que é o claro exemplo de cando pensamos en costura, por exemplo, pensamos nunha máquina de coser, non? E pensamos, bueno, como teño unha máquina de coser, podo coser. Pero as máquinas son máquinas, non? O importante é quen manexa a máquina, non? O ollo, as mans, en este caso, pois o mirar, non? O ollo que se entrena, que hai alguén detrás que ten unha forma de ver o mundo e que iso se plasma a través pois da súa arte comunicativa, non? En este caso, María Martul, a súa forma de expresarse é a través da fotografía. Amiga, familia, para min xa despois de anos, creo que me coñeces desde que teño... Non quero nin facer a contar, non sei. É unha das fotógrafas que para min ten unha linguaxe propia, super recoñecible, a verdad, realmente, é moi natural, que é o que me gusta a min dela, non? Que saca as fotos no momento onde non esperas que teñamos un cadro de repente para ver. Entón, María, por favor, benvida a Punto en Boca. Hola, buenos días, chicas. Faime gracia o que dis, porque eu todavía teño 53 anos, podo dicilo así coa boca plena, non? Eu o que sempre busquei foi contar historias. E teño 53 anos e todavía non estou segura de que a fotografía sexa o meu lienzo, non? De facelo. Eu, se me das unhas acuarelas, tento pintar. Se me das un bolígrafo, tento escribir. Sempre quixen contar historias, non? E coa fotografía pasoume eso. O mellor o chegar á fotografía xa de segunda vocación, porque eu tive outra vida, con outro traballo, outra historia, sempre tive moi claro que o primeiro me gusta, non? O primeiro like tiña que ser o meu. Tiña que contarme algo. Eu cheguei á fotografía nun momento, sobre todo a fotografía de eventos, onde nacía o Photoshop a lo bestia. Entón,
tiñas dúas correntes fotográficas, non? Os fotógrafos de toda a vida, que era o típico señor de chaloco marrón que aparecía nas bodas con cara de tal e dirixía a boda, toda a boda era en torno a ese fotógrafo que se levaba os noivos ao Pazo de Mariñán durante horas e os invitados quedaban esperando durante horas a que voltara o fotógrafo. Era o director e o protagonista. E despois estaban os pirotécnicos, que eran os reis do Photoshop. Entón, aparecían unicornios, hadas e cousas, non? Entón, Iso é o que quero eu. Eu cheguei a fotografía e dicía, eu non quero nin ser un nin ser outro, non? Claro, claro. Entón chegoume unha corrente de a resistencia, que foi o que se chamaba a fotoreportaxe de bodas, que era, vou fotografiar o que pasa. E o que non pasa non penso inventalo. Claro. Entón, abriume a porta, de verdade, de buscar historias, porque ás veces o que pasa, se non te paras a miralo, non ves a historia que hai detrás, non? Esa é a miña fotografía, e o levo mesmo a fotografía social de eventos como a fotografía de teatro, de backstage. Eu me curtín moito facendo backstage na ópera, que te permite contar unha subhistoria do que está pasando, non? Esa é un pouco a miña fotografía, pero non ten máis. Bueno, que a túa familia está chea de artistas. O sea, que decir, falamos dunha, é verdade, dunha liñaxe familiar chea de... O teu pai sacaba... Non, Meu pai sacaba fotos, De onde sí. nace? Claro, de onde nace a túa vontade de sacar? Non? A verdade, meu pai sempre fixo fotos. Eu, de feito, a miña foto de perfil nos sitios estou facendo fotos cunha cámara imaginaria, non? Cando eu era pequena, facer fotografía era moi caro. Había que revelalas, había que pasalas a papel e costaba unha pasta. A min, un dos meus tíos regaloume unha cámara. Duráronme exactamente as 12 fotos do carrete 12 segundos. Clan, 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 clan. Foi o que me durou. Claro, meus pais decidiron que aquelo non era pagable, non? Claro, O que entón, claro. meu pai e a miña nai regaláronme unha cámara imaginaria. Entón, íamos de excursión, eu ia facendo fotos imaginarias e de volta lles ia contando as fotos que fixera. Fixen a mamá diante dun árbol e fixen isto. E de aí vivo un pouco. O aparquei durante moitos anos e despois chegoume un pouco por casualidade. É que é unha anécdota. Eu vou la conto, se queres, pero Claro, se me va moito Aquí rollo. vimos a falar. Foi Da gusto unha invitada que fala. Sí. Isto é unha maravilla. Non xa tiñamos claro que ia falar, Sí. Vamos a ver, din que os anos de crisis forman, o falábamos antes de entrar, non? Que caes dun lado, caes de outro. Eu tive un ano moi complicado, cunhas problemas de salud importantes, cunha que implicou incluso unha incapacidade permanente para o meu traballo habitual. Pero xuntouse ademais cun divorcio, con deixar todo, tiña que deixalo todo, e ainda encima eu traballaba como meu ex, entón, e tiña que deixalo todo, non había opción, non? Voltando a casa, un día, encontrei un cartel que poñía concurso de microrelatos e micropoesía 2008 o 800 aniversario da cidade da Coruña. Digo, isto o que micro é meu, porque se acaba antes, se fai pronto, xa está, non? Entón, estaba ali no centro cívico, diante había unha cafetería, e dixen, vale, o plazo acababa ese día en 2 horas. Opa. Metínme na cafetería. Escribín as 4 categorías: micropoema en castelán, en galego, micropoema microrelato en castelán, en galego, as 4. Todo isto 12 menos cuarto. Subín a casa, prendín o ordenador, mandei o último poema xusto, o sea, casi coas campanadas, non? E cando o mandei, dixo a miña nai, que faz? Digo, se gaño merco unha cámara. E gañei. Qué guai. lindo. Estaba para ti. Mira. Estaba para mí. E eso, mercar a cámara, terme que reiniciar, porque era un momento da miña vida na que tiña que reiniciarme. Miña nai nunca foi a típica nai fai isto, pero empezaron a aparecer por casa folletos de carreiras. E o que máis aparecía eu encontraba no baño, e a cociña estaba ali posto. Comunicación audiovisual. Para motivarme. E te vai quedando o run run, non? Ti vas vendo as cousas e ves o run run,
lembro que me fun para a facultade para informarme, non? Decir, vale, que é isto de comunicación audiovisual que acababa de chegar a Coruña. Entón, hai unha glorieta na universidade, non sei se o sabedes, ali cando entras en el Viña hai unha glorieta grande. Saíme da glorieta así por unha leira para baixo, porque din 4 voltas antes de decidirme entrar. Entón, ali na leira recibín o rayo o iluminador que me dixo, vale, vai preguntar. Metínme e cheguei a fotografía por aí. Pero eu entrei na facultade para facer guión. Para escribir. Para escribir. Claro. E polo camiño convertime en fotógrafa, non sei como. Qué bonito, Qué ¿no? bueno. O mellor por vagancia, porque é máis rápido. Me está fascinando a historia, porque me parece unha historia tremenda. Preciosa. Súper bonito. É unha historia tan pequena como grande. Sí. Pero que as historias nacen así. É que é un pouco como é a fotografía, non? Ti podes coller unha foto que non te di nada e simplemente lle dis a unha persona, mira eso. E aí está, non? Eu teño unha foto que a teño nun TFM. Nun TFM, que é unha foto dunha rapaza nas escaleiras de San Paul, non? Que é unha rapaza que está tirada e se ve subindo a xente, a rapaza está ali tirada fumando, e o único que fixen coa tableta gráfica, cun rotulador, foi engadirlle unha frase, non? Que poñía e que decía algo así como look right, que é o que pon no metro en Londres. E simplemente ese look right te lleva a ver a esa rapaza. Ás veces a xente te di que as historias non hai que explicalas, non funcionan. Non é certo. Podes facer o que queiras. Claro, é que ese é o problema. Ás veces, por que non vas a explicar ese punto que te lleva ao sitio donde estás, ¿no? O el camino que recorriste como artista para poder hacer esa foto, ¿no? Para crear. Simplemente, si no le estás diciendo, tú tienes que pensar lo mismo. Le estás diciendo, esto es lo que yo... Esto es lo que yo hice. Tú a lo tuyo, quiero decir, cierra el círculo como quieras. Pero sí que yo inicié este círculo de este modo, ¿no? Sí que me parece... E es un pouco que se di sempre, non que te din, non podes facer isto, non podes facer as reglas básicas da fotografía son 3, Claro. Por qué? No? Claro. Claro. Por qué? E logo funcionan, si é certo que funcionan, son reglas que funcionan, pero que pasa se as rompo? E máis hoxe en día na fotografía que é inmediata, que se non te gusta a borras, que nunca pasou. Falabas antes, de feito, mentras tomábamos un café, que é moi importante tomar café, decías ti, non, a palabra que tamén é moi repetida en teatro, e eu creo que en calquera deste tipo de artes, que é xogar. El juego, sí, completamente. Hai 3 anos invitáronnos eu son fotógrafa, pero traballo para unha fundación que se dedica a integración e igualdade a través do arte, non? E invitáronnos a unhas xornadas en Jaina, en Creta. E ala nos fomos un compañeiro e máis eu a Creta. E o primeiro que fixemos, na primeira tenda que encontramos en Atenas, encontramos unha camiseta que poñía en inglés, no te olvides de jugar. Claro, exactamente. E todavía, cada vez que temos algo importante que facer ese compañeiro e máis eu, o primeiro que facemos é poñer a camiseta. El di que lle quedan 2 kilos para ter que mercar outra e voltar. No, que recorte, fa unha nova, non pasa nada, claro, un patchwork. E o aficionado, a pregunta do millón, cos cambio que antes falabas da fotografía, a fotografía se democratizou, se popularizou, non? Todo o mundo hoxe pode sacar unha foto e iso é o grande, pero a vez ao profesional que quere non só vivir deso, senón poder disfrutar con tranquilidade, con un respaldo económico da súa paixón, esa democratización foi boa ou mala para os profesionais? É dicir, hoxe en día calquera pode mandar unha foto a un medio de comunicación e a compran, porque con móvil sacamos fotos estupendas, non? Risco para o profesional, para a persoa que quere vivir deso? Que te vou dicir? Vamos a ver, risco, sí, e tes que asumilo. Seguimos tendo ferreiros, non, verdade? Evolucionaron a outra cousa. O mellor, os antigos ferreiros hoxe en día están no sector da automoción, chegaron ali. Nin o cine matou o teatro, nin a fotografía digital matou a fotografía analóxica, nin a democratización
quitounos a nosotros en medio. O mellor tivemos que evolucionar e buscar que a nosa linguaxe fose valorada. Pero a min pareceme fantástico chegar a dar un taller a rapaces e que todos teñan unha cámara no bolsillo. Eu pasei por a facultade, fixen comunicación audiovisual, tiven unha fantástica profesora de fotografía da que aprendí moi pouco porque éramos moitos en clase. Eu aprendí a facer fotografía con outros fotógrafos e xente totalmente xenerosa que decía, proba isto, fai isto, entón non concibo o que o hermetismo nas artes, o non querer compartir. A xente que te di, tes que dicir que isto é meu. Por qué? Claro. Sé de todos. Se todo o mundo pode chegar. E a diferencia a min non me quita valor que a xente teña unha cámara. É como que cando se lle dicía a un guitarrista, se lle día a un guitarrista a túa guitarra fai boas cancións, a que non? Non. Pois entón, a cámara fai o fotógrafo ou non. Aí está, claro, claro. No pode darte ferramenta, pero non te dá a linguaxe. A linguaxe aprendes sentándote durante horas no paseo marítimo, vendo pasar bicicletas, ata que consigues o panning completo, perfecto e fantástico, non paras. E así aprendes a facer pannings. E despois os utilizas, cando? Na tua vida, unha vez. Que é un panning? Aquí, ignorante da fotografía. É a típica fotografía onde ves o vehículo ou a persona que está como estática e o de atrás se move. Vale. Lembras a túa foto que te fixen do pelo? Pois sí. eso é un panning tamén. Sai guapísima. Sí, porque te hace guapísima. Humilde. Las fotos de María te hacen guapa. Gracias, Cris. Non, ela é guapa de por sí. Mira, pois que alegría, Eso porque que vai ser a acabades. miña fotógrafa na boda. Lo decía por mí. Eso que acabades de decir, moita xente que di que eu non salgo ben nas fotos, como a min, eu non salgo ben nas fotos porque non sai, pero hai outra xente que di, eu non salgo ben nas fotos e ves que sí, os fotógrafos sodes xa non digo fotógrafo profesional, digo o artista, o que ten ese don, porque é un don, o ollo para sacar fotos ou non? Ou me vas a decir que só se aprende? Non, se pode aprender, todo se pode desarrollar, pero eu sei que teño algo que o millor non está tan na mente de todo o mundo igual, pero de igual maneira que eu non teño o xenio para pintar ou ese puntiño, pois o millor hai que telo de serie, non? Pero si se pode desarrollar, sempre se pode desarrollar. Eu creo firmemente no poder da arte como elemento transformador do que é a vida diaria. O millor non todos podemos ser grandes artistas, pero todos podemos facer arte. Entón, a instrumentalización dese arte me parece algo que temos en... Qué bonito. Que veña máis veces, porque eu que a mí me encanta a fotografía, que veña máis veces a decirme eso e poderlo escoitar e convencerme. Sí. Podes. Qué bonito. Qué lindo, claro. E que importante isto. Sí. E tamén normalizalo, quero dicir, Pero que non que a tua sexas... nai ten unha escola de teatro. Todos imos a ir artistas de nominacións en premios? Non. No. Pero eu cheguei á escola da tua nai, porque por eso coñezo a Raquel. É alumna tamén. Sí, é alumna. Ruiseñora. Por un fracaso absoluto nunha oratoria. Eu tiña que facer unha oratoria, eu pasei tan mal que a miña mellor amiga agarrou e se foi a falar con Susana, que naquel entón estaba formando o grupo de adultos por primeira vez, Sí. e me dixo, reserva os xoves. Eu, por qué? Porque vamos a teatro, ti tes que mellorar isto. Era incapaz de falar con... Y mírala ahora, mírala que... Pois isto é labor Qué de evolución. algo que non se ten de serie que te sirve para Claro. instrumentalizar o arte. Claro, exactamente. Que bonito, e ademais é que iso, eu creo que é unha relaxación mental, que é algo que deberíamos de ter todos, de entender que non temos que ser os mellores nalgo simplemente, e tampouco quere dicir iso que porque se te vai a dar mal non o podas facer. O sea, non? O simple feito de disfrutar, facer as cousas. Expresarte, tenés algo adentro y soltarlo, sacarlo, porque sin juicio, ¿no? Y en la medida que vas haciendo experiencia de eso, se va haciendo mejor. Porque claro, si uno se juzga antes de sacarlo, no sale. Entonces tener esa posibilidad, ¿no? De poder sacarlo y a partir de la experiencia, entrenando el ojo, entrenando el cuerpo, entrenando la voz, bueno, lo que más te guste, ¿no? Las manos, lo que sea, que vayas a dedicarte. Pero si no te das esa oportunidad de
darle al mundo eso que tenés, que es único porque es tuyo. Eso le digo también mucho a los alumnos, ¿no? No hay posibilidad, sino de que que no sabemos lo que tienes adentro si no lo muestras, ¿no? Entonces, claro, si dice, no, es que va a ser feo, profe, no quiero. No, tú suéltalo, aunque sea un verso, que no te salga así, no importa que no rime, no importa, ¿no? Poder decir la palabrita que tengas para decir o el dibujito que tengas para hacer, y en la medida que vaya saliendo, luego va a salir bonito. Y ese pudor artístico, como se supera esa barrera? Porque a mellor unha vez a superaches é fácil, pero o primeiro paso ese profe que non me atrevo porque non va a valer. Jugando, yo creo que el juego Bueno, es el gran amigo que E tiene. ter vos docentes. Sí, O sea, eu sí. creo Mira. ter xente que sí que te guíe Sí. ben, digo, porque ti, por exemplo, nesta fundación traballas con chavales que verás de todo, igual que vemos nos Ruise ou ti nas sí, túas aulas, sí. nas, non? Que dis, pois hai, non só chavales, xente, non? Se traballa sempre grazas a que hai alguén que di, bueno, pois mira, esta persona se comunica deste xeito, pois imos buscar, non? Unha metodoloxía diferente de traballo, pero claro, eu creo, non sei, que o docente, a parte do docente, é moi Temos un importante. problema coa docencia, isto parece autobombo, pero como non o vou vender, e creo que neste punto non sei se rematarei o doutorado nunca, o meu doutorado vai sobre o papel da arte no aprendizaxe diverxente, non? Partindo do punto de que todo o mundo aprendemos dunha maneira diferente, Exacto. porque estandarizamos o aprendizaxe, o gran problema que ten a asignatura de arte, unha que se ha centrado nas artes plásticas, para min é un error, porque as artes son moi diversas, non? E outra, porque por falta de outro oco, as artes, a asignatura de arte se convertiu nunha fábrica de motricidade fina, de desarrollo de motricidade fina, Sí. que é totalmente necesario. Os nenos ten que aprender a utilizar as mans e todo eso, pero non é a finalidade do que é a asignatura de arte. Ademais, as escolas teñen horarios. E agora vos digo o que lles facemos os alumnos cando entramos pola porta. Vamos a escribir un poema. Cando? Agora. Por que? Porque toca agora a lingua. Claro. E vai ser en galego, porque toca galego. Non, mira, toca arte, tes que ser creativo. Cando? Agora. Nos próximos 45 minutos, que é a clase que temos. A vosa creatividade funciona así. No, imposible. Entón, que lles estamos a pedir aos rapaces? Le matamos el angelito. No baja. No baja. Entón, que ten eso que ver coa arte? Ademais, estamos tentando ensinar arte, deixando de lado a arte contemporánea, non existe. O que a arte de pie de calle non existe. E ademais, estamos intentando falar de imaxe e audiovisual a rapaces que nos dan sopas con onda, que os rapaces de hoxe en día, un rapaz de 10 anos leva sometido o seu cerebro a máis impactos visuais que ti en toda a tua vida. Exactamente. Claro. Que lles vamos a ensinar? Claro. Deixaos que falen, concho, que fagan algo. Sí. E séntate e aprende. Sí. Que ese é un pouco o Y problema. luego el cuerpo como expresión de arte, el cuerpo. ¿Qué Está pasa perdido. con esos niños y el cuerpo que están todo el día mirando el móvil? Y el cuerpo como expresión, ¿no? Esa desconexión completa de la cabeza y del cuerpo. No hay posibilidad de registro de lo corporal, ¿no? Y la expresión corporal, ¿qué pasa? Y la música y el cuerpo, y unir música, cuerpo y arte, y la expresión plástica del cuerpo, ¿qué pasa? Nada. Claro. No hay eso. Entonces sí que hay huecos enormes en la educación en ese sentido, ¿no? Que ellos puedan registrarse y sensibilizar su cuerpo y sentir el aire en el cuerpo y sentir los volúmenes, ¿no? Y bueno, nada, tremendo. Claro. Se decía que as escolas diseñabanse igual que as cárceres, ¿no? Sí. Que teñen a mesma Esa idea, distribución, sí, ¿no? panóptica, sí. Vale, Sí. vou a ir un paso máis alá. As granjas estabilizadas igual. As vacas que están postas así, son iguais que como colocamos os alumnos, porque pensamos que así nos prestan máis atención. Sí, sí. E ven quietiños, e ven así, este é o teu espazo, e non Sí, te sí. movas de aquí. Sí, sí. Te toca con algún niño que tenga algún tema con el tema de la hiperactividad o esas cosas que uno también ha atravesado y esto,
claro, ¿qué haces? A mí me ha pasado estar en la pizarra, darme vuelta y tener el alumno aquí, porque es que no puede estar quieto, ¿entiendes? Claro, ¿De qué le vas a sí, decir? sí, siéntate, sí. siéntate Bryce, y si Bryce Ao no sé final qué. non é o que Bryce Es que no necesita, é o puede ti estar, es que no necesitas. puede Sí, estar é sentado. que é o problema que se xunta entiende? as súas diversencias coas túas. No, ni hablar. Porque ás veces quédate aí quieto porque me distraigo y si yo me distraigo a ver la que liamos, Entiende entonces mejor no te que ahí muevas. juntamos, que las aulas son una cosa, un nicho interesante para conversar otro Acabame día. de vir unha imaxe do Ruiseñor, que hai unha esquina que é máis escura porque non chega ben a luz e normalmente o alumnado que ten pois o cu máis apertado nese momento, no, de por favor, que non quero neste Que non me elijan. que non me elijan, eu sempre digo, xa en la esquina escura do Ruiseñor, por favor, volve a luz, e eu penso, non é por él necesita estar aí, eu necesito que saia dai, porque estou vendo, o sea, no, este punto que dis, que necesito eu, que necesito Esta é eu? outra Eso esquina es. que non estás contando. Cal. Porque agora, na esquina da lado da ventana, onde se fan os bancos que non son Sí. bancos, ali tampouco te ven. Sí, estás aí agochadito. Es cierto. Sí, eu vexo. E mira, María, porque se nos vai a acabar o tempo, pero o tes que volver, Sí. Tes que volver, porque Sí, isto sí. é Cando maravilloso. queirades. Venga. Mira, María vai ser a fotógrafa da miña boda. Está convidadísima, evidentemente como convidada, como amiga, como familia, pero aparte vai facer as fotos. Preguntei antes si quería, digo que, Sí, non que foi se un sinta marrón, cómoda, no, claro, pero ¿Te imaginas? en plan, Qué compromiso. no. Pero eu quero pensar, por acabar tamén así con algo, anécdotas destas varias, algún momento de loucura que te veña a cabeza destos que dis, buah, nesta boda ou neste traballo cando me tocou facer isto, mamma mía, tanto en positivo como en negativo, como ti queras, En o un que te evento apeteza. o algo así. Sí, Un mira, chisme, algún chisme. He visto cosas que nunca creeríais. é que claro, fotógrafa está como Era o que vos decía antes, non teño 53 anos, agora podo permitirme decir isto de creo que no soy la fotógrafa que necesitáis. Ay, qué bueno, qué Y esa es una frase fantástica cuando eres capaz de verbalizarla por primera vez y te ves que no estás diciendo que sí a hacer una campaña de colchones o de con lo que sea que dé dinero, ¿no? Entonces, pero cuando puedes decir, creo que no soy la fotógrafa de vuestra boda, os juro que he visto cosas que nunca creeríais. Me he visto reflejada en esos fotógrafos de toda la vida del chaleco y todo eso que les decía, mírala con amor. Ay. Y yo verme delante de la cámara, viendo a cada pareja, que cada pareja es un mundo con todo el respeto, y te dan ganas de decirle, si le tengo que decir que la mire con amor, le digo que no se case. Claro. ¡Huye! Si Claro, no te sale solo, claro, huye. claro. sí. Y anécdotas todas, y además yo soy una gran patosa y presumo de que yo tropiezo con las líneas de las piedras del suelo, pero he tenido una socia que aparte de patosa era despistada. Ay. Las dos juntas me muero. Entonces, puede pasar de todo. Puede pasar que tu compañera salga ardiendo porque se echa pa'lante en una mesa donde hay velitas. Ay. Puede pasar que acabes haciendo fotos con la cámara del móvil a escondidas porque la cámara decidió no funcionar. No, y es son tan mortal. estiradas la gente y todo eso que dices, si ven que saco una cámara pequeña les da un jamacuco. Claro. Entonces hacer las fotos como si las hiciéramos con la cámara y la otra por detrás haciendo fotos con el móvil para salvar el trabajo. Y en los móviles, que ya no son los de ahora, que hoy en día con un móvil haces virguerías. O sea, hemos tenido que trabajar esas fotos casi hasta pintarlas por encima para que volvieran Para a ser. que quede bien. Anécdotas las que quieras. Qué bonito. Las hay de todo. Wow. Un día tienes que vir só a contar anécdotas aquí. Sí, anécdotas de Sí, eventos, sí. qué lindo. Sí, porque ademais os clientes tamén temos que aprender, que no, quero dicir, o trato humano é moi importante por parte tamén da xente que contrata ese servicio, entender que hai momentos, aprender a saber o que pedir, ¿no? Tamén que Y a la hora de saber lo que estás contratando. Exacto. Si tú estás contratando un fotoreportaje, no que estás a pedir o que pasou, o que non podes pedir despois foi o que non pasou. Sí, exacto. No, y se abre una cosa que para encanta. discutir la próxima, a ver si nos acordamos, que es porque el fotógrafo que produce lo que va a fotografiar o el fotógrafo que espera lo que va a ocurrir. Otro día lo conversamos, lo dejamos ahí pendiente para la sí. próxima, que me parece como una cosa interesante, ¿no? Que sí que veo que hay mucha gente que como que hace todo como una producción previa y luego sí se sienta, se pone ahí a esperar y saca la foto, y hay otros que dicen, bueno, no, voy a esperar que y luego también el fotógrafo de guerra, bueno, no, lo
lo hablamos, conversamos. Qué bonito. Sí, sí, O sí. en bodas o fotógrafo de guerra. A mí me sei, encanta, no, a mí me encanta. A veces los que eso me puede ser un anticipo, ¿no? yo, Pero- porque yo quería ser fotógrafa, Yo no sirvo. corresponsal de guerra, Uf, quería ser yo no cuando sirvo, era pequeña. yo lo de la política de no intervención no Claro, va ese conmigo. tipo Lo de cosas, lo ¿ves? de dejar que el león se coma al bebé gacela no va ¿Qué, conmigo. qué hago? ¿Saco la foto o, intervengo? No, ¿no? yo intervengo. Yo intervengo, creo Yo también. intervengo. sí, Eu bueno. vexo as Pero fotos dende casa. Ya estamos haciendo spoiler del siguiente programa. Bueno, genial. Qué bonito. Sí, sí. Venga. María, de corazón, mil grazas por vir Gracias. hoxe. Que importante ás veces, non? Creo que este programa empezou sendo de costura e de teatro e abrimos cada vez É un máis. programa de arte. Sí, Eso eu es. agora cando falo de punto en boca falo diso, de De cultura e de eso, arte. exacto. Pois mira, vouche contradecir, é a idea que eu pensaba que tiñas do programa. A mí me parece a liña que desde o principio esbozaches de un programa para falar a través do De teu oficios. de oficios, pero do que é preservar esos oficios e a súa conexión coas Pero artes. que bonito. Sí. De feito teño aí outra pasa aquí tamén. na manga. Jo, que guai. Que a ver se consigo traer a florista. Que penso, arte floral, que bonito. Que también, claro. É Tamén increíble. é arte floral, É que claro. é Hermoso, super bonito. es hermoso, A ver si sí. conseguimos. Pero bueno, por hoxe, María, de corazón, mil Gracias, por María. vir. Gracias a vosotros. Sinto porque eu falo demais. No, nunca se fala de máis aquí. ¿Qué vamos a decir nosotros que hablamos por los codos? Maravilla, de corazón, María, grazas a todos os nosos ointes, como sempre. E Gracias. repetimos a semana que ven, supoño. Sí, A claro. semana que ven Non, eu xa non volvo, eu paso. Me quiere dejar sola, me quiere dejar sola. no vaciles que logo te castigo. No, a semana que ven, lo digo porque é Semana Santa, pero o mércores aínda podemos falar. Sí, que estamos falaremos, aquí, falaremos. Estamos presentes aquí, sí. Sí, sí. E cantaredes. Ah, cierto. Obvio. Obvio. Prepárate, María. Ahí, ahí. María, Uy. bueno, séntate, mellor sentada. No sueltes, ¿eh? A ver se podo. Unha, dúas e punto en boca. Señoras e señores, disculpen, isto é, a opinión dos invitados, o que fan os invitados é totalmente alleo á dirección de Radio Culleredo. Gracias.